Sindicatos e patronal pecharon o acordo do novo convenio da Conserva. A CIGA rexeita este pacto ao non consideralo suficiente para mellorar as condicións dos profesionais. Madrid volveu a ser o lugar elixido para celebrar unha nova reunión entre a patronal conserveira e os sindicatos. En esta ocasión, a xuntanza rematou con acordo. Comisións Obreiras e UGT suscribiron coa Federación Española de Asociacións de Industrias de Transformación e Comercializadores de Produtos de Pesca e de Acuicultura o convenio colectivo do sector da conserva que estará vixente ata o 2030. Sen embargo, a CIGA fai unha valoración negativa deste acordo. Non cumple o convenio cas expectativas que inicialmente se tiñan, fundamentalmente por varios motivos, principalmente xa polo tema salarial, pola duración do propio convenio a un montón de anos, no que non se vai reducir nin un solo minuto a xornada laboral, e un tema tamén que estaba aí sobre a mesa, que tampouco se acaba de resolver de todo e que é un problema que vai a continuar aí, é o problema da nova reclasificación de categorías, non? Que nós o que pretendíamos era igualar as categorías sempre a alza, de tal maneira que os auxiliares sean de mantenimento, sean de almacén, sean de conserva, teñan o mesmo salario, non? Pero apuntou que dende a CIGA teremos que seguir loitando para dentro de 6 anos darlle a volta a esta situación e a ver se daquela conseguimos un convenio que sea para traballadores e traballadoras da conserva aquí en Galiza, porque creo que o merecen, creo que é o sector máis importante da conserva, está aquí en Galiza, tanto a nivel de facturación como de empresas e man de obra. Non ten sentido, desde o noso punto de vista, continuar indo a Madrid a negociar un convenio que é fora de lugar, non? Entón, bueno, a situación é a que hai, traballaremos, durante todo este tempo para intentar darlle a volta á situación. Segundo se recolle no acordo, elimínanse os desequilibrios entre os grupos profesionais, incrementase o salario mínimo, tendo un propio cun 2,5% por encima do oficial. Non nos parece unha medida que cubra as expectativas dun... Nós sabemos que o salario mínimo interprofesional é aquel salario, esos 1.220 euros que ten un traballador ou unha traballadora a xornada completa que non teña convenio colectivo. Ten que aplicarse ese salario mínimo interprofesional de 1.220 euros. Se en un convenio metemos o 3,5%, efectivamente mellora ese salario e mellora esa situación de poder adquisitivo, pero estamos falando do 3,5% sobre un salario que é considerado o umbral da pobreza, é dicir, por debaixo deses 1.220 euros, a definición de salario mínimo interprofesional é esa, aquela persoa que cobre, non familia, persoa que cobre menos desa cuantía está no umbral da pobreza. Bueno, pois os traballadores da conserva van a continuar sendo menos pobres, pero un 2,5% menos. Outro dos puntos destacados do acordo é o aumento salarial ligado ao incremento do IPC para non perder poder adquisitivo. Verémoslo na práctica. Veremos como queda redactado finalmente e se publica e veremos na práctica se despois nos centros de traballo e nas empresas se cumple e se acorda efectivamente ir por ese camiño. Eso o veremos. Quedarse un pouco curto porque partimos dun salarios moi baixos e dun traballo que ten unha serie de contingencias de traballar en cámaras, traballar en humidade, traballar en frío, en posturas permanentes incómodas para o corpo con cantidad de baixas que hai, efectivamente, porque chegadas a certas idades o corpo resinte, non? Entón, seguimos considerando que é un traballo mal remunerado para o esforzo que é o físico que require, non? Sin dúda ninguna. Hai moitos outros traballos, é certo, pero pensade que unha persona con 60 anos que leva 30 e pico de anos traballando, ou cerca de 40 anos, hai un porcentaxe elevadísimo que non soporta, hai un montón de incapacidades permanentes por non poder continuar traballando. Polo que afirma que o salario que perciben os profesionais non está acorde á súa situación. Este convenio estará vixente ata o 2030.